Lugar máis hermoso. Non houbo na terra que aquel que eu miraba. E aquel que é un menino. Lugar máis hermoso. Non houbo na chara que aquel de Galicia. Galicia encantada. Galicia florida. Calela ninguna. De froles cuberta. Cuberta de espumas. Nacín cando as plantas nacen, no mes das flores nacín. Nunha alborada mainiña, nunha alborada de abril. Por eso me chaman Rosa, manxado triste sorrir. Con espiñas para todos, Sin ningunha para ti. De que pois te queixas, Mauro? De que pois te queixas ti? cando sabes que morrera por te completar feliz. Duro cravo me encravaches. Con ese teu maldecir, Con ese teu pedir tolo. que non sei que quero de mí. Pois diche canto dar puden avariciosa de ti. O meu corazón che mando, cunha chave para abrir. Nin eu teño máis que darche. Nin ti máis que me pedir. Terra donde me eu criei, hortiña que quero tanto, Hortilla que quero tanto, figueiriña que plantei. figueira que plantei. Este é un poema de Rosalía de Castro no ceo azul clarísimo. No ceo azul clarísimo, no chan verdón intenso, no fondo da alma miña, todo son riso negro. Que alegre do María. Que risas e contentos. Os meus ollos sentados, de vagoas están cheos. Cobertos de verdura. Brillan os campos frescos, Mentras café da amarga rebosa no meu peito. Pradas, ríos, algodones, pinares, que move o vento, paxariño, piadores, cacina, tabaco verde, Celestina de Rosalía. Airiños, airiños, aires. Airiñas, airiñas, aires, airiñas da miña terra. Airiños, airiños, aires, airiños da miña terra. Airiños, aires lixeiros. Levádeme a onde me espera. Unha cariña mimosa, unha cariña morena. Airiños, airiños, aires, airiños da miña terra. Castellanos de Castilla, tratade ben os galegos. Cando van, van como rosas. Cando ven, ven como negros. Cando foi, iba sonrindo. Cando veu, viña morrendo. A luciña dos meus ollos. O amantiño do meu peito. Aquel máis que neve branco. Aquel de os horas cheio. Aquel porque neu vivía. E sen quen vivir non quero. Foi a Castilla por pan, e Saragamos lle deron. Deronlle fe por bebida, peniñas por alimento. Deronlle, en fin, canto amargo ten a vida no seu seo. Castellanos, castellanos, tedes corazón de ferro. La luniña aparece e o sol nos mares se esconde, todo o silencio nos campos, todo na ribeira dorme. Queda a veiga sin xente, sin concelliñas os montes, a fonte queda sin rosas vivas, as árbores sin cantores. Nederoso vento que pasa, move xigantes pinos. Unha voz levanta triste e outra máis triste responde. Son as campás que tocan en son de morte. O corazón di, non olvides os que sempre dormen. Cando a luniña aparece, Todo moi día aparece, e o sol nos mares se esconde. Todo é silencio nos campos, todo na ribeira dorme. quedan as veigas sin xente, sin ovelliñas os montes, a fonte sin rosas vivas, Os árboles sin cantores, medroso o vento que pasa, os pinos xigantes move. e a voz que levanta triste, outra máis triste responde. Son as campanas que tocan,
que tocan sons de morte. E o coraxón din non te olvides, os que para sempre dormen.